Vamos con ella ya. Reunión de peñas as que hoxe puderon estar, xornada xa 28. Despois de doble partido fora da casa, o mesmo no Pazo nesta semana e na próxima está contra xa sabedes, o partido que temos con Costa de Monzaragoza e posteriormente contra a Juventud. Como sempre, neste caso, Alex Cedrón de Brogados. Como estás, Alex? Hola, moi boa noite. Dula de Peña Brogán. Moi boas. Hola, boas noites. Como se dice nestes casos, boas e santas noites, non? Se vos parece, damoslle unha voltiña primeiro o que aconteceu, como sempre, na xornada anterior, no partido contra a Girona, posteriormente miramos xa cara ao Pazo e cara ao partido deste domingo. Comezamos por Alex, por exemplo. Pois a ver, un partido contra a Girona onde saímos un pouco sen brúxula, notando moita baixa de Hilliard, perdidos en ataque. Estábamos mirando nas primeiras os sete primeiros ataques acabaron en triple, fallados. Na máis, tras terceira ocasión acabou unha xogada nunha bandexa de Lede Grant, pero o resto foron triples e tampouco uns triples moi liberados, grandes tiros. Aí nos colleu moita ventaxa Girona, foi superior e despois o Breo realmente xogou como Apolo sen cabeza, non moi a rachas, e subiuse a intensidade no xogo a partir do segundo cuarto, pero xa ibas ca pérdida do primeiro cuarto intentando a remontada, e despois sí que no último cuarto chegas a poñerte a un punto, pero porque empeza a Grant a meter pedradas inverosímiles, malos tiros, son malos tiros, pero os mete, chegas a poñerte a un, pero ainda así, cando chegas nese momento, tes a un coast to coast que fai o xogador de Girona mal defendido, unha pérdida de balón. Despois tamén nese tramo creo que foi a xogada dos 3 tiros libres de Girona nunha falta que nunca pode acabar en tiros libres, que a verdade o nivel de arbitraxe foi nefasto e non se perdeu polo arbitraxe, repito, pero o que sí que se está vendo para min este ano é que cada tempada o arbitraxe, o nivel de arbitraxe en xeral para todos os equipos é peor, polo menos é o que interpreto eu. E nada, a nota positiva que se loitou hasta o último minuto, que non se deixou ir o equipo, os moi bons minutos para min que fixo Eric Quintela, pero o Breo perdeu e perdeu merecidamente en Girona. Sí, a ver, compartindo un pouco a opinión de Cedrón, pois bueno, eu vin o primeiro cuarto un equipo que non defendía, que non tiña sentido ningún ataque. A partir de aí, pois sí que, bueno, tuvemos un poquinho máis de criterio no resto do partido, pero en ningún momento tuvemos o control do mismo. Ainda que sí que se ganaron os 3 seguintes cuartos, non demostraches xogar o que tú querías, sino que ibas xogando o que che permitían os rivales. Entón, pues bueno, ao final eso pasa a factura. Bueno, estiramos o que puidemos a plantilla, todos tuveron os seus minutos, uns máis acertados, outros menos, pero bueno, ao final sí que se notou moita a falta de Hilliard, porque che dá eses puntiños continuos, moitos minutos de xogo, moita intensidade sempre, porque é un xogador que xa non é solamente os puntos que anota, senón asistencias, rebotes, é un xogador que nunca se desmarca do xogo. Entón, pues bueno, eso pasa factura. E este domingo, ca chegada de Hughes, comeza unha nova, quizáis, senda de partidos para Brogán. 2 na casa é moi importante sempre eso, non? Sí, ao final, sobre todo, normalmente os equipos que están na situación clasificatoria que está agora mesmo o Brogán, sí que son equipos que soen notar moito os partidos que xogan a prol do público. E máis cando é un público como o do Pazo e cando xogan fora da casa, non? Venindo dos partidos que, para min, sobre todo de Zaragoza, vai marcar bastante, que se gañas este partido sí que poder mirar eses postos que teóricamente deberían de darche Europa, depende de como decimos, a incertidumbre que cae este ano con respecto aos equipos que van xogar Becelos, van a estar do lado de FIBA ou do lado de Euroliga, pero sí que podes estar aí loitando dese 11º posto da Liga. Se perdes contra Zaragoza, sí que xa quedas
moi tocado, o partido de Juventud penso que é un partido que tamén vai dar mau de Zaragoza. Son dos partidos onde vexo que vai a ser dúas vitorias celestes ou dúas derrotas celestes. Sí, a ver, salvando as diferencias, Zaragoza é un equipo da nosa categoría, entre comillas. Bueno, sí que unha vitoria podería, pois, anímicamente axudar os xogadores a chegar a Juventud, que é un equipo da zona media alta, por non decir alta, da Liga. Poderíamos, pois, bueno, chegar con os ánimos e poder competir. Sin embargo, se perdes con Zaragoza, pois, bueno, xa chegas con máis incertidumbres, xa son varios partidos consecutivos da nosa Liga perdidos, entón, pois, bueno, é un poquinho máis complexo ese segundo partido consecutivo na casa. Pero, bueno, esperemos que o Breogán é capaz de, pois, que a xente, pois, bueno, dar un puntiño máis e que seña suficiente para estar por encima de Zaragoza. E despois, dixo, partido a partido xa virá a Juventud. Pois imos, se vos parece, ca nosa porra. Non sei como foi a semana pasada, pero tedes datos aí dela, da semana pasada? Non sei se ten Hombre. José ou a verdad, non sei. Bueno, pois pasamos palabra, imos para adiante. Comeza a xornada co Baxi Manresa, Vázquez Girona. A min, Manresa xogando na casa é favorito. Girona, ademais, que a vitoria da anterior xornada contra nós sí que xa para min é un equipo que xa está salvado, e xa vai ser moi favorito a Manresa. A ver, favorito na casa Manresa, pero Girona ahora mismo tampouco xa non ten presión ninguna. Vai xogar a favor de Marea. A cousa vaille ben, eles ahora mismo están non matemáticamente, pero sí oficiosamente salvados. Entonces, pois van xogar sin presión. Eu creo que pode ser un partido complexo, pero bueno, Manresa está dando un nivel moi bon. Igual vitoria de Manresana. A resposta de Duras a 6 no seguinte partido. Imos escutar tamén a de Alex. Unicaja a 6 da tarde contra a Surne Bilbao Basket. Unicaja xogando na casa e ademais con un Bilbao e xusto o partido entre medias da final da FIBA Eurocup, que ademais felicito os amigos bilbaínos pola vitoria de onte de 7 puntos na ida. Eu penso que é un partido moi claro para Unicaja, onde Bilbao vai ir sobre todo a non mancarse e a non cansarse. Sí, a ver, eu levo toda a temporada dicindo que Unicaja é un dos equipos a batir, pero máis, bueno, despois de que Bilbao ten esas posibilidades moi reales e moi próximas de facerse con un título, me imagino que reservará todo o que pode aos xogadores titulares e evitará os riesgos innecesarios. Bueno, eso ao final acaba facilitando a vitória de Unicaja. Comenzamos o segundo turno da tarde, o das 20:45, con un partido que un deles, por fin, vai levar a vitoria, sin ofender o comentario. Leima Coruña, Covirán Granada. Sí, é o partido onde se vai decidir quen queda último, non? En gran medida. Eu, sendo partido en Coruña e xogando a prol de cancha, da afición, eu penso que vai a ter unha alegría e vai gañar Coruña. Eu tamén levo, bueno, toda a temporada apoiando os equipos gallegos e non vou cambiar o discurso. Coruña na casa, vitoria de Coruña. E pechamos o sábado co UCAM Murcia, Juventud Badalona. Pois partido difícil de pronosticar porque é o de sempre con Murcia, un equipo moi irregular que sobre todo se fai o partido duro pode meter en problemas a Peña, pero penso que agora mesmo pola diferencia de seguridade entre ambos equipos e como están rindo en xeral, eu penso que é favorita a Peña e vai vitoria visitante. Eu, na miña opinión, a Peña é superior, pero Unicaja, o sea, UCAM en casa pode dar guerra. Vou poñer vitoria de UCAM. E o domingo comeza co Madrid. Despois de xogar o venres, o domingo de novo xoga ás 12:30 contra Moraván Andorra.
ao final Madrid na casa é favorito e penso que a pesar Menos, do mal menos contra, rendemento que está dando Alex, menos contra o París, que está non? dando en Europa esta semana, Aí bueno, non pudo ser, non pudo ser. eu son do Obreo, non son do Madrid, así É un que arsenal de as, situacións, non? as cousas como son. Bueno, eu celebro as vitorias celestes non as blaugranas. Non, ao final o Madrid na CB é favorito, ademais xogando na casa contra un rival que tampouco está en unha situación clasificatoria que se xogue gran cousa, pois vai ser a vitoria do Madrid relativamente cómoda. Pero, Alex, podes celebrar o que queiras, calquer cousa. Vale. Dula. O Madrid no Wizzing a favorito. Fácil, sencillo, vitoria madridista. Bueno, pois Geopos Lleida, Valencia Basket, ás 12:30 tamén da mañá. Valencia en Liga Regular en ACB por ritmo de xogo e por racha que leva na Liga para min é moi favorito polo nivel da plantilla ou a súa vitoria clara taronja. Vou compartir a opinión de Cedrón. Valencia é dos 4 equipos que están aí arriba e que xogan a outro nivel. Vitoria de Valencia. Pola tarde comeza ás 5 da tarde, vaga a redundancia, o Baskonia, un partidón contra la Laguna Tenerife. Sí, partido igualado, complexo de pronosticar. Baskonia está así no seu rush para intentar chegar aos play-off, pero é que Tenerife xoga moi ben o baloncesto, ademais xa está clasificado seguro para a Final Four da BCL, e que se o partido chega igualado aos momentos finales, todos sabemos que Tenerife ten a huertas e di o partido é meu e o partido é dela, así que aposto por vitoria visitante do Tenerife. Eu son da mesma opinión que Cedrón. O xogo de Tenerife é moi sencillo, pero é moi práctico. Leva dando resultados moito tempo. E Baskonia é unha montaña rusa, unha de cal, unha de arena, dos de cal, dos de arena. Entonces vamos a apostar sobre seguro, vitoria de Tenerife. Pois coa visita de Sule, a visita de Trei, Río Brogán, Casa de Monzaragoza. Este é fácil, vitoria do Obrero. Somos favoritos na casa. Non digo que teñamos máis equipo, pero bueno, xogando no Pazo, sempre o Breogán dá un plus. E rematamos co voso querido equipo canario, Gran Canaria, pero esta vez xoga fora, xoga en Barcelona. Barça e Gran Canaria. Bueno, xa que non está David, vou facer honores a ele, que xogar nas Canarias sempre é moi complexo, non? Partido igualado, pero aínda así vou romper e penso que vai gañar o Barça. Pois eu, por levarche a contraria, porque este partido está moi nivelado, e voulle poñer a vitoria a Gran Canaria. Ainda que xoga fora, pero bueno, é un equipo que ten plantilla. Gustaríame, antes de rematar, falar, comentar un poquinho e que vosotros deres vosa opinión sobre a xestión do Club Río Brogán. En 48 horas fixo un fichaxe, non? Se vai Hilliard, Hughes xa destrou a comenzos desta semana co equipo. Unha boa gestión, non? A min me encanta a xestión está no Brogán, sobre todo se colles dende novembro, desde o cambio de adestrador, a fichaxe de Mabra e todo ese impasse, está sendo moi boa. Si que has tido erros de que en canto a fichaxes que non se saíron de todo ben en canto a rendemento, como a Egbuno ou Touré, pero realmente, por exemplo, as dúas fichaxes parecen fichaxes lóxicas, máis no contexto do Brogan, e que che podían sair ben ou che podían sair mal. Non saíron todo ben que se quería, pero para min a xestión que está facendo o clube nesta tempada non ten ningún pero. Como xa ha sabido mover no mercado, algúns din que é toda a xencia, pero bueno, tamén tens que ter unha xencia e que sexa a xencia máis potente de Europa e que podas ter boas relaciones con ele e axudar, e ainda así o xogador creo que non é da xencia directamente non é da xencia de unha Misco, xencia de americana que se chama Unis, exactamente, non é da mesma. Por eso.
Dula, contento entón Curros, ca xestión da dirección deportiva? Sí, non hai moito que reprochar, unha pena que, bueno, non Como poida haber. moito? Hai ou non hai? Moito non vale aí, a ver. A ver, por exemplo, pues bueno, para mí é unha pena que Giliar se tuvera que ir, pero bueno, ten que pensar no seu futuro, a pena é que o xogador pues non houbera estado xa no momento que se vai Giliar. É unha pena, pero bueno, é imposible facer as cousas instantáneas e fixeronas moi rápido. A verdade é que levan uns movimientos bastante ágiles en todo o que vai de temporada. O sea, calquera fallo estáse corregindo o máis rápido posible dentro das opcións que temos, que somos o Breogán. Non somos nin Gran Canaria, nin Madrid, nin Barcelona, que tiran de talonario e todo lles dá igual. Aquí tes que, como dixo outro, xisar €1 porque é o que tes. O sea, vamos xustiños. Entón, pues, bueno, non hai nada que reprocharlle, pena é eso, que, bueno, este fin de semana, por exemplo, Giliar, pues, para min, o ideal é que soubera ido o lunes, pero claro, el tamén lle urgía chegar ao outro lado. Todo non o podes. Rematamos deixando no aire que o partido contra a Juventud será un partido con algo moi especial antes e despois do mesmo. Nos próximos días se irán prensa, etcétera, etcétera, co cual deixámoslo aí un pouco por compromiso cara ao club, non contamos moito máis, pero va a ser un partido con algo moi especial fora do propio Pazo. Alex, algunha cousiña que añadir, Dula, antes de rematar? Forza Breo. Forza Breo. Pois outro modo de marcharnos, distinto outras veces, é igual de importante. Moi boa noitiña, Alex, moi boa noitiña, Dula, e que a vitoria quede en Lugo este fin de semana.